Bueno, pois comezamos co resumo da Xunta de Goberno de hoxe. Os primeiros puntos da Xunta de Goberno son trámites ordinarios, non vou entrar no detalle deles, a non ser que despois alguén quera facer algunha pregunta. O primeiro é a concesión dunha licencia para executar obras para un ascensor na Rúa Salvadas. O segundo tamén é a proposta do Concelleiro de Espazos Cidadás para executar as obras de instalación as obras de rehabilitación dunha vivenda unifamiliar. O cuarto punto da Xunta de Goberno é unha proposta tamén do Concelleiro de Espazos Cidadás relativa á cancelación de 2 avais para responder perante o Concello de Santiago das obrigas de urbanización do polígono 4 de Fontiñas. Requerían unha serie de xustificación e documentación por parte do Concello para cancelar estes avais bancarios. A proposta número 5 é a proposta do Concelleiro Delegado de Medio Ambiente e Convivencia relativa á corrección dun erro na Xunta de Goberno do 12 de abril relativa á adxudicación do contrato de suministro de enerxía eléctrica e baixa e media tensión do Concello de Santiago. Era un erro material nunha cifra. A proposta número 6 da Xunta de Goberno é unha proposta tamén do Concelleiro de Medio Ambiente relativa á desestimación do recurso presentado por East West Produtos Textiles contra o prego de cláusulas administrativas particulares da licitación da autorización do uso de vía pública para a colocación de colectores de roupa e calzado usado e outros textiles no termo municipal de Santiago de Compostela. Desestímase o recurso presentado pola empresa. O apartado número 7 é a proposta do Concelleiro Delegado de Medio Ambiente e Convivencia relativas á modificación e ampliación de aparcamentos en superficie de varios puntos da cidade. Xa foi presentado en rolda de prensa polo Concelleiro Sanduro. Nos acordos atópase a modificación do horario xeral da zona de residentes para a Rúa Carlos Maside, atrasando o inicio de reserva para residentes ata as 11 da noite. Inclúese na nova zona de residentes número 4 Almácicas, Rúas de Caramoniña, Anxo Casal e Praza de Camilo Díaz Baliño. Recupérase o horario correspondente para a Rúa da Algalia de Abaixo, é dicir, entre as 10 e as 2, entre as 4:30 e 8:30 de luns a venres, entre as 10 e as 2 dos sábados. Elimínase a circulación de vehículos nun dos carrís da Rúa de Domingo García a Sabel, habilitando unha liña de aparcamento unha liña de aparcamento con capacidade para 23 vehículos para carga e descarga. Regúlase o aparcamento do sistema da hora durante o día e pola noite será unha nova zona de estacionamento para os vehículos da cidade histórica. Estes acordos incorporan demandas dos veciños da cidade histórica de necesidades de aparcamento. O punto número 8 é unha proposta tamén do Concelleiro de Medio Ambiente para a aprobación do expediente de explotación da cafetería Sita na Grasa do Sesto. Aprobase o expediente, faise unha reserva de mercado, unha reserva para centros especiais de emprego e inserción laboral para persoas con diversidades funcionais ou discapacidade. Ábrese o procedimento, a contía o cano mínimo que habería que aportar ao Concello é de 8.274 euros e vai en liña do acordo que tomamos en Xunta de Goberno fai uns meses de que o 5% dos contratos do Concello serían destinados á reserva de mercados e centros especiais de emprego. A proposta número 9 é unha proposta tamén do Concelleiro de Medio Ambiente da adxudicación do contrato de servicio de redacción das bases técnicas para a definición do servizo de recollida de residuos sólidos urbanos. Adxudícase este contrato a favor dunha empresa spin-off por un importe de 37.395 euros máis IVA. O obxectivo do contrato é servir de apoio á comisión técnica que está composta por persoal do Concello, por persoal do Departamento de Contratación e de Medio Ambiente, para estudar o próximo servizo de recollida de residuos que incluiría ou estudar que inclúa a compostaxe, tanto a compostaxe como o quinto contenedor. A proposta número 10 é unha proposta de medio ambiente relativa
a aprobación do expediente seguro para a cobertura de riscos patrimoniais, persoais e responsabilidade civil derivada do uso de vehículos de motor que integran o parque móvil do Concello de Santiago. Esta licitación declárase deserta, xa que as empresas que se presentaron pois tiñan todas débedas coa administración, polo cal se continúa pois a tramitación administrativa habitual e iníciase a adxudicación de un procedemento negociado sen publicidade polo importe de 42.000 euros, sen incluir o IVA. A proposta número 11 é a proposta da Concellera de Deportes, de Nova Morales, relativa ao inicio do expediente de obra de reforma de cuberta e mellora da instalación de iluminación do pabillón Monte dos Postes. É unha obra con un importe de 155.892.000 euros, máis o IVA, que son 32.737 euros. Esta obra inclúe melloras na cuberta xa que existen problemas de humidades, así como melloras para eliminar problemas de ruído e melloras de iluminación no pabillón deportivo. Creo que a concelleira para a semana dará máis información do proxecto. O punto número 12 é a proposta da Concellera Delegada de Igualdade, Desenvolvemento Económico e Turismo, o 12 e o 13, que desestima dous recursos de reposición que se presentaron relativos ás concesións da nave 5 da Praza de Abastos. O punto número 14 é unha proposta da Concellera de Igualdade, Desenvolvemento Económico e Turismo relativo a un convenio con Cáritas Diocesana para o programa Vagalume, que ten un importe, unha chega de 30.000 euros e que ten como obxectivo o apoio a mulleres en situación de vulnerabilidade, así como a súa incorporación laboral. O punto número 15 é a proposta da Concelleira de Políticas Sociais relativa á aprobación dun convenio entre o Concello de Santiago e o Colexio de Psicoloxía. Son unha chega de 15.000 euros que ten como obxectivo o programa de desahuciamentos. O punto número 16 é a aprobación do convenio entre o Concello de Santiago e Cáritas de programa de atención primaria cunha contía, cun importe de 100.000 euros, que o obxectivo do programa é a cobertura de necesidades básicas, de aseo, de alimentación, así como a atención directa de profesionais. O seguinte punto da orde do día é o punto número 17, tamén un convenio proposta da Concellería de Políticas Sociais con Cruz Vermella, cun importe, unha chega de 75.000 euros, que inclúe dous programas. Inclúe o programa de equipo de rúa para as persoas sen fogar, inclúe os gastos de pensións aos tais para estas persoas, inclúe tamén un servizo complementario á axuda no fogar para as persoas que viven solas, que se fai un seguimento telefónico e acompañamento. O punto número 18 é a proposta de convenio da Concellería de Políticas Sociais entre o Concello de Santiago e a Plataforma polo Emprego Foro de Inmigración. É unha proposta nova do Concello que se realiza este convenio por primeira vez e ten como obxectivo o apoio a persoas migrantes, a súa incorporación sociolaboral, actividades formativas e tamén actividades culturais. A contía do convenio son 12.000 euros. O punto número 19 é unha proposta tamén da Concellería de Políticas Sociais coa Escola de Tempo Libre Don Bosco por un importe de 3.000 euros que, como todos sabedes, ten como destino actividades de ocio e de tempo de lecer. O punto número 20 é unha proposta dunha corrección de erro material. Había un erro no CIF dun dos acordos de Xunta de Goberno do 10 de febreiro de 2017 do contrato de suscripción póliza de seguro para a cobertura dos riscos por responsabilidade civil patrimonial do Concello de Santiago. Os puntos número 21 e número 22 son dúas propostas da alcaldía relativas á devolución de fianzas de obras xa realizadas incluídas no post do ano 2012. O punto número 23 é unha proposta tamén da alcaldía relativa á prórroga do contrato de aluguer
que hai nas dependencias de galeras, nas dependencias de contratación e servizos de galeras na rúa Salvador Allende. O importe queda fixado en 889,79 euros mensuais. O punto 924 tamén é a prórroga do contrato de aluguer tamén nas dependencias que existen en Salvador Allende por un importe de 997,65 euros. E con isto remataríamos a orde de día da Xunta de Goberno e a continuación comezo coas urxencias. A primeira urxencia aprobada na Xunta de Goberno é unha proposta da miña consellería en relación a considerar como servizo prioritario o Departamento de Persoal e o Rexistro. Sabedes que a actual normativa para poder cubrir baixas médicas, xubilacións ou cubrir, crear novos postos de traballo, teñese que declarar servizo prioritario. A proposta número 2 é a proposta da Alcaldía para dar conta da Xunta de Goberno da asinatura do protocolo para a Vía Verde. A proposta número 3 é a proposta da Consellería de Deportes relativa á aprobación do expediente da Festa do Deporte. Autorízase o desenvolvemento da actividade programada para o vindeiro 17 de xuño con horario de 11 ás 2:30 e de 2:30 a 8:30 e apróbase o carácter gratuito, carácter de balde para todo o evento cun orzamento de 49.600 euros. Como sabedes, participarán máis de 58 colectivos con 50 tipos de deportes diferentes. É unha actividade moi expansiva que intenta recuperar o espírito das primeiras festas dos deportes que tiñamos nos anos 90. Se non estou equivocada, a concelleira para a semana dará rolda de prensa cos diferentes sedes que terá a Festa do Deporte con máis detalles. Continúo o punto número 4 das urxencias. É unha proposta do Concelleiro de Espazos Cidadás, Dereito á Vivenda e Mobilidade relativa á ampliación do prazo de execución das obras de acondicionamento do local da Casa das Mulleres. Amplíase o prazo para rematar as obras ata o 15 de xuño. A proposta número 5 das urxencias é unha proposta do Concelleiro Delegado de Educación relativa á aprobación do texto do convenio entre a Consellería de Educación e o Concello de Santiago para a xestión do servizo de comedores escolares para os anos escolares, para os cursos escolares 2017-2018 e 2018-2019. Apróbase así este texto cunha achega económica por parte da Consellería de 149.520 euros que se repartiría en 3 anualidades. O ano 2017, 23.520 euros, o ano 2018, 74.760 euros e o ano 2019, 51.240 euros. A proposta número 6 é unha proposta do Concelleiro de Medio Ambiente relativa á aprobación do expediente e apertura do procedemento de adxudicación do Servizo de Conservación, Mantenemento e Reparación de Instalacións Térmicas de Calefacción. Apróbase este expediente e establecese como tipo de licitación 47.865 euros IVA aparte. Este era un contrato que estaba descentralizado polos diferentes departamentos do Concello con vontade de centralizar e de simplificar a xestión, sacase un contrato para todo o Concello. A proposta número 7, a última xa, é unha proposta da Concelleira de Igualdade, Desenvolvemento Económico e Turismo relativa á aprobación do programa Compostela Móvese, que inclúe programas de actividades por un importe de 155.000 euros, así como un programa de convocatorias de subvencións competitivas para o apoio a empresas de recente creación con un importe de 80.000 euros. E con isto remataríamos a Xunta de Goberno. Os comedores, facía falta este texto para poder licitar o concurso, non sei entón se xa era para sacar. Efectivamente, estábamos á espera de que se asignara o convenio, ainda non está asinado, pero sí que está fiscalizado por parte da nosa intervención municipal, por eso levamos a Xunta de Goberno, estábamos á espera deste convenio para poder iniciar a licitación. Sen el non sería posible, non? Porque non saberíamos cal sería a chega que poñería a Xunta a comedores escolares.
o ano anterior había unha achega da Xunta, había unha achega por parte do Concello, entonces con este texto xa poderíamos continuar a tramitación administrativa do concurso de comedores escolares, que o prego xa está en tramitación. Non o sei, non o sei. De momento, sen este paso previo do acordo do convenio coa Xunta, non podíamos realizar ningún tipo de tramitación administrativa, así que agora, sí que hai luz verde para eso, non? Pero, bueno, eso volos dará o Concelleiro de Educación. En canto darán xa doxes do canto tempo estivo fechada e cando vai abrir entón a cafetería? Pois, se non hai ningún tipo de imprevisto na tramitación administrativa ou algún tipo de recurso, debería de estar aberta nun prazo de 1 mes e medio, pero nunca sabemos se pode xurdir algún tipo de imprevisto, non? Sí que estivo un tempo fechada porque se realizaron obras nas instalacións de mellora e de mantemento para permitirnos sacar a contratación con as dependencias en bo estado, non? O da Casa da Muller, porque se amplía o prazo? O da Casa da Muller quedan unhas pequenas obras por facer, non é moito o que queda. Houbo certo retraso debido a negociacións que houbo coa comunidade de veciños, entonces isto provocou un pequeno retraso no remate da obra que estaba previsto, non? Agora mesmo queda pouco, de feito o prazo amplíase ata o 15 de xuño, o Senove dentro de pouco estará rematada. Algunha pregunta máis? Oxe, o alcalde non está na cidade, está en Barcelona, nesa cita da Castilla de Sonedo. Nos conta un pouco de que vai realmente esa cita, que se vai tratar, que se vai facer. Pois teremos máis información despois por parte do alcalde, pero é unha cita onde participan diferentes cidades europeas, participan, a verdade, que bastantes concellos tamén do noso país, van a tratar diferentes temas que nos afectan á administración local, non? Dende a remunicipalización de servizos a outro tipo de temas importantes para a administración local, que ao final os problemas son internacionais, non son locais, senón que son que lle afectan a todas as cidades e incluso a outras cidades europeas. Pero non teño máis información. Se estades interesados, despois co departamento de prensa vos pasan o programa detallado. Hai unha pregunta máis? Eu quería preguntarte se no goberno hai preocupación pola manifestación convocada para mañá ou mensaxe de tranquilidade á cidadanía. Eu aí remítome á comparecencia que fixo o meu compañeiro Sanduro, o concelleiro de Policía e Servizos de Seguridade, que fixo unha comparecencia, creo que hoxe a primeira hora da mañán ás 11 horas, e remítome as súas declaracións. Pero hai posicionamento de Compostela Aberta como grupo político? Como grupo político? Sí, non falo como goberno. Non sei se eu podo facer de voceira de Compostela Aberta como grupo político porque non formo parte da coordinadora dese grupo, non? Pero que eu saiba non hai ningún posicionamento de Compostela Aberta, pero non son a persoa máis indicada para facer declaracións. Podo facer declaracións como goberno, non como... Algunha pregunta máis? Non? Bueno, pois moitas gracias. Que teñades un bo fin de semana.